Viñamos a Caldabarcos e non somos as primeiras, presentanse para vos, hai aquí a regueifeira. Moi boas tardes a todos. Aquí están as regueifeiras. Ela ven desde Santiago, eu vin polas paxareiras. Ai, viu polas paxareiras, ai, amiga, quen diría que hai un xa se xuntaron Lupe máis Alba María. Eu teño que dar as gracias, vou nas daré de primeiro a toda a xente presente e tamén os de Cambeiro. Ai, María, ai, Lupe, ai, falle un favor fraco, eu dunlle un especial saúdo a Paco. Amigos do Javiere, que tocou de maravilla, solo me faltou algo que era unha bacenilla. Era unha bacenilla, e niso ten bo camiño, só lle faltaba tocar, ai, coa pedra do muiño. Acertaron entre elo, el si que che fai a festa, el podemos lle chamar e que che é un home orquesta. Que che un home orquesta e non vou quedar afónica, ainda che digo máis, Lupe, é un home filarmónica. Vamos a deixalo conto, neso non lle fajas caso, que che pareció a tortilla esa que era de Aljaso. Que a tortilla era de Aljaso, e diso ainda teño cambras, que ademais de ter Aljaso tiña un pouquiño de gambas. ¡Bravo! Muy ben. Quen era? Por aí. Quen era a cociñeira da tortilla de Aljaso? Por aí. Moi boas tardes, rapaces, eu veño de Coristanco e non dixen o meu nome, eu chamome Lupe Blanco. E chamase Lupe Blanco, amiga, que non diría, tamén digo o meu nome, eu son vos Alba María. Neste caso da rejeifa, por se vos non o sabedes, agora cambiou o conto, a que mandan son as mulleres. Pois mandamos as mulleres, ai, Lupe, si que cho creo, pa vir viñemos moi guapas, ai, cun anaco do ceo. Eu xa cantei fai un pouco, desde alo dando a nota, subime ao miradore para ver todo o Carnota. Para ver todo Carnota, ti non chegaches por barco, non querías ver Carnota, querías ver Caldebarcos. A min gustoume Carnota, que che ten moita alegría, estes non che son tan pijos como malo en Dumbría. E ti dis boa verdade, digo agora que me miras, como aquí nos traten mal, imos cantar para a lira. E cantamos donde queiras, cantamos aló en lira, se che gusta máis o sitio, eu prefería Dumbría. Ti preferías Dumbría, ai, Lupe, tes moita
día vou para Lugo, para a montaña. E queres ir para Lira, ai, eso sí que non, que aquí temos un dito de Lira nin mexillón. Ten cuidado nese palco, mira ben como te moves, que che tá moi preparado, tá aí encima dos bloques. Tá aí encima dos bloques, César aí encima arrasa. Mira que sacou os bloques un momentiño da casa. Mira de pa ese home que quere ser competencia, non nos veñas joder nada, que queremos la audiencia. Aquí traballou moita xente, de pequeno eu era pana, a xente era competente, que aquí hai moi boa tabla. Xa saliu un rejeifeiro, vexote moi preparado, tase che judendo o torjo, acabas escarallado. César tense moita maña, bota cantos por un tubo, pero para cando caias tes que facer un seguro. Teño que facer un seguro, aspiro a rijeifeiro, pero perdes unha palabra, antes perdín aí o sombreiro. Pois está ben que ti aspires, que che é unha maravilla, tipo único que vales é pa aguantar da sombrilla. Ai, que aguante da sombrilla, ai, a mí tanto me dá levantarse a camisa, mira ti que sexy está. Mira, eu que sei se estou, esas son palabras túas, que con pouco que me poña eu ben estou contadas dúas. Ai, o home canta ben e non che cala o pico, mira que se cantas ben e que che apagaron o micro. Que apagaron o micro, ai, César, si ti xa non ves, non somos dúas mulleres, pero valemos por 10. E vos valdedes por 10, porque tendes moi bo día, pero eu non vos teño medo, que me ensinou miña tía. Ti canta ben o que queiras, métete con estas nenas, pero vas ter un problema, que non che aparecen temas. Ai, non lle aparecen temas, e digo cho con amor, nos damos che hai máis lume, damos máis lume co sol. Deixamos che tempo, neno, ti ensaya ben se queres, tes moi pouco que facer pa cantar con dúas mulleres. Ai, mira, Mirar para aquí, aquí ao lado da empanada, porque me dá moita pena que non vos grave a cámara. que non... O azúcar. O home veu para a sombra, sabe como é o conto, mira tipo de cambeiro que me parecía tonto. É unha cousa moi boa, e nos que somos artistas, se non che vale o traballo, métete a camarista. Métome a camarista, e xa me colgo dun pino, cuidado que teño veneno, que prendo co do marino. Ai, que se mete xo Paco,
Ai que ninguén o conoce, fixo curso de Reggae fa express no coche. Era o que nos faltaba, digo así a regueifeira, que alo encuristan co sonche Lupe da Muiñeira. Eu non che son de molleira, digo por boa vontade, eu son vosa niña pija que vos veño da cidade. E a Lupe da Muiñeira e a lo ves de Coristanco, a lo ti valeras moito, a que non me pareces tanto. Eu son Lupe da Muñeira, son chaneta máis pequena, pa ganarche un pouquiño, ti non merece la pena. Estamos algo sudadas, imos ter que ir pra fonte. Lupe, as súas palabras ocupanche máis que un monte. Ocupache máis con monte, e tanto ai non fai falta. Se estades algo sudadas, levantado un pouco máis a falda. Eu levantaba a saia, pero vou chetar calada. Prefería ir sentarme e comerche na empanada. E digoche unha cousa e unha cousiña boa, se non queres ter problemas non nos toques as filloas. Non vos toco as filloas, é cousa que non a pousa. Cando falastes de comer, eu xa pensei en outra cousa. Date aí un pouco calado, arrechejate un pouquiño, que nin siquiera arrujaches con un vasiño de viño. E digoche unha cousa, non é some primeiro, ti non vales aí hai moito, nin sequera co sombreiro. El quere ser regueifeiro, quere ser de condición, porque o home sale moito alo na televisión. Aló na televisión, é máis conservo a cabeza, se non tuliei co viño, porque son máis ben da cerveza. Digoche así cantando, digoche ai con ledicia, é verdade, ai meu César, es unha estrella de Galicia. Dijo ya o regueifeiro que nos cale un pouquiño, podía sacar do fresco a botella do Albariño. Digoche así cantando, e non o digo por vos, eu queríache mellor un pouquiño... Ui, xa se me foi. Un pouquiño de... Non me sabía. Freixos! Se me olvidou. Bueno, me dá sí. Eu comprendo, che! Quere ser regueifeiro, quere selo a bufe, pero non puxo na mesa nin a copa nin café. Ai, non puxo café. Eu xa non che digo nada, o César xa non nos canta porque non lle das entrada. Eu xa non lle dixo nada, vou millor quedar calada. Invítonos a comer e foiche toda unha empanada. Foiche todo en empanada, foiche unha cousa tola. Perdonado do café, pero é cousa de Juan da Sentola. Juan da Sentola, a ledicia non sei fraca, pa próxima vez invitas a gambiñas e a lapas.
Perdonamoslle o tema, creo que o meu merece. Se non ten café na mesa, hai que poñas uns percebes. Ai, que poña uns percebes. E Lupe, ai xa te informo que eu cunhas 100 liñas, Cesariño, me conformo. Hai unhas 100 liñas, non vos van chegar a nada. Penso vos poñer a tono co esconxuro da queimada. É millor quedar caladas, que non vamos a rascar. Se queremos o marisco, vamos telo que ir pescar. Vamos telo que ir pescar, e que remedio nos queda para ir cazar o marisco, si, pero cando non sexa veda. E máis tes moita razón, que eu xa me torzo unha perna. Non hai xente pra mariscar, hai moito machito de taberna. Ai, che macho de taberna, eso sí que eu cho creo, porque solo vin na mesa máis marisco de Cortello. Ai, marisco de Cortello, digo cho por cantar. Ai, non vesti, querida Lupe, gustalles achar no mar. Gustanos achar no mar, pero o marisco de Cortello, mira de vos para lo está o mariñeiro. Vai calando, ti que és César Cambeiro, que para rejeifar con nós tes que aprender primeiro. Tes que aprender primeiro, eu xa te digo agora. Se ti queres, Cesariño, somos chenos profesoras. O home quedou tradado, xa non sabe contestar. Hai que ter un par de huevos pa subir a rejeifar. A subir a regueifar, vestir con cores primarios pa poder regueifar ben. Ai, che que terá ovario. Xa non deixamos que cantes, xa podes quedar calado. Como din en Vimianzo, xa piaches meu alano. Ai, eu se estou calado, ai xa me visto de tul, pero teño un problema, escoller unha de azul. Escollimos a de azul, niso facemos informe. Non somos profesionais, por iso hai de un uniforme. Este home quer cantar, xa parece un atraco, e logo por donde anda o que lle chamaban Paco. Lupe, vestimos de azul, e niso xa eu me mollo. Lupe, vestimies de azul pra facer xogo cos ollos. Eu se fale ai de azul, en castellano é que hable. Non me referi ao vestido, eu falaba máis ben do cable. Ai, falabache do cable. Vaite por aí a nabo, nos usamos este cable porque hai que estar conectado. Tiro por el pra arriba, que me queda enganchado. Destes día de Santiago, outro que tá máis mallado. Iso é, querida Lupe, digo cho eu así. Ti podeste lo peor porque és mellor que a min. Canto hoxe aquí contigo de maneira moi campal. Ti non o fas mal, rapaza, para vir
vir da capital. Eu veño da capital, niso teño chunha quer. Aprendín en boa casa, en Lourenza e no Courel. Foches ti a bo sitio, eso xa vexo que a cuñas. No te pasa como allá con la gente de La Coruña. Non te metas ca Coruña, ai vaite collendo calma, ainda que son afillado, ai tocasme na alma. A Coruña, vaite para o meu amigo, que se quiten estas praias onde estean as de Vigo. Ai, e falas da Coruña. Ai, teño que contestarche. Ai, non me levas bupajo. As millores son pra arriba, de Carnota hasta Razón. É verdade que son broas as praias por esa faixa, pero que se quiten estas, aí estando as rías baixas. Vouche decir unha cousa, vouche dar unha pista. Gustaranche máis en baixo, pero a auga é a mesma. Pois a auga é a mesma, ai Lupiña non te prives, pa que gastas tantos cartos viaxando ao Caribe. Eu non che vou ao Caribe, que eso falta non me fai. Con este tempo bonito, millor playa non hai. Carnota é a primeira, ai Lupiña, e por Deus, como sigas así sudando, o mar xa cho fago eu. Esta copla é bonita, esta copla é moi fina, pero a ti falo en Santiago, solo che queda a piscina. Solo me queda piscina, vale o meu corazón medra, non me queda máis remedio, hai que bañarme na pedra. Gustaranche as rías baixas, gustaracho alo en Vigo, pero non che teñen monte como este do Pino. Digoche, Para yo palo rapase que me van a contestar, era chu que me faltaba vir a Carnota a lijar. Non te enfades, ai Lupiña, que non che dea a lata. Poderás axustar as contas, ai a noite no pirata. Ai, eu non me enfado, neno, dixo así de primeira, que lle podo contestar e que che son a regueifeira. ela eche regueifeira, e digo de moi bons modos, non lle toques as narices, hai que che vos gaña a todos. Un rapaz eche moi listo, que me veu a lo cantar, pero aquí el non se arrima porque nas quere levar. Vente pa aquí, ai mociño, vente pa aquí, ai por Dios. Vente pa aquí cando aprendas e cando che medre a voz. A ver se acercome, a ver se nos dá nota. Mira que é moi machito da barba de Carnota. Vente, vente chegando, achegate o tu
tum, vas ver como as levas, todas somos dúas contra un. Lupe, Lupe. Moitas gracias, rei feira. Esta señora non vos deixa nin me inviten nin unha copa. Pois eu veño a fundo al botell. Sí, señor. Gracias. Moitas gracias, rei feira. Por nada vos ofendades, pero aquí dentro dun pouco esperemos que volvades. Ti